días, bueno, estábamos en producción convencional, decidimos dar o paso a ecolóxico. Foi a única vía posible para seguir abertos, xa que os precios de convencional son ridículos, estamos vendo como están desmantelando o sistema por completo. Os marxes que ten industria cada vez son máis abusivos, vemos que somos totalmente dependentes de todo o que nos ven externo, non? Estamos baseando o noso sistema de producción nun sistema que non nos favorece absolutamente nada, donde a industria se leva todos os marxes, e nós nos quedamos cunha pequena parte, non? Aquí hai varias partes, non? Desde o consumidor hasta os políticos teñen parte de culpa en todo isto, e nós mesmos, como yo, tampouco sabemos como chegar directamente ao produtor. Como podemos arreglar un poquinho isto? Intentar cerrar círculos. Aquí, por producción e por cantidade, nunca vamos a competir con nadie, pero en calidade podemos competir con todo o mundo, non? E poder cerrar círculos, facer unha venta directa, mercado de proximidade, as plazas teñen que volver a estar abertas. Ahora estamos vendo en todas as vilas que estamos cheos de supermercados, de hipermercados, pero acaban as tendas de barrio de toda a vida, acaban a frutería de barrio de toda a vida, o sea, ese troco, ese excedente que temos, poder vendelo directamente. Para min é unha das trabas máis grandes, non? Por outro lado, quen se tiña que haber dedicado a darlle un valor engadido ás nosas producións eran as cooperativas, que eu penso que era a ferramenta máis antiga que temos, non? Desde que pudemos asociarnos e demais, foi por un camiño totalmente diferente. As cooperativas eran quen tiñan que sacar o produto dos seus asociados, e non está sendo así. O único que se están dedicando é a vender servizos, vender carros mezcladores, servizos veterinarios, vender sistémicos, talleres, quítanlle todos os povos, pero a súa vez non están facendo unha boa labor de intermediarios, non? É unha empresa camuflada baixo as siglas de cooperativas. E despois a parte política, non? É un desmantelamento total nas últimas décadas, favorecendo as grandes empresas e a quen se queira instalar aquí, dándolle todos os beneficios, e aos pequenos e pequenas agricultoras que nos queremos dedicar a isto, pois non nos deixan espazo. O sea, ou cerramos círculos ou estamos predestinados a morrer. Bueno, por outra parte, para poder enlazar xa directamente o consumidor co rural, tiñamos que empezar de novo por os nenos e os maiores, non? Non é normal que os nenos veñan a comida preparada de 100 km á redonda, que sea precociñada, que sea... Eso non é normal, o sea, os nenos teñen que ser alimentados con produto local, con produto de temporada, e igual con nosos maiores. As residencias, eu como fun comercial durante moitos anos no tema da alimentación, facía venta en residencias, era todo marca blanca, o sea, alimentación, todo o máis barato que se poda imaginar. Cando se queremos que o rural volva a ir arriba, temos que cerrar este tema de círculos tamén, este tipo de círculos tamén, perdón, que enlazar directamente o agro ca cidade.